Recordaste de cando houve a guerra aquí? Si, mulher. Houve alguén da túa familia que fora á guerra? Ui. O Marcelo estaba aquí. Pero quen é Comercindo? Meu irmão o Marcelo. Teu irmán foi á guerra? Foi. A mais José. Outro irmán que ten José tamén foi á guerra? Pero o Marcelo, José estaba daqui o Marcelo de Madrid, ou así, un deles estaba a Madrid. Un estaba aquí e outro estaba en Madrid. Así mesmo. E acordaste daquela de pasar moita fame? Sí, nós pasamos, que non la deixaban pasar. Pero pasaba moita fame, moita xente, moita. Pero vos logo, como non vos que tiñades para non pasar fame? Daban nosos cargos, íbamos mercar boleta, íbamos mercar así a comer e... Xa, pero de onde sacaban os cartos? Porque naquele momento a xente non... Os homens marchaban para a guerra, non había moito... Traballaban as leiras? Traballabas as leiras? E traballábamos sempre, de que éramos cativos. Íbamos a chamar as vacas, íbamos as vacas a agradar, así cousas. Daquela, como decías, de caldo e broa non pasaches fame, non? De outras cousas, sí. Non. Ni padre nunca nos deixou pasar fame. De caldo e broa. Houve unha temporada máis grande que non había caldo nem broa, non tiñan, vá. Pero el botábase polo mundo e sempre traía para nos dar. E de que traballaba teu pai logo polo mundo? Traballaba de labradores, así das leiras, e así. E así. Iba, bueno, de pequena, pois iba coas vacas, a parte de que a escola foi unha escola de aldea. E logo... Eu, cando tiña 3 e 4 anos, fui á escola, aquí en San Salvador. Despois, cando fui sendo un pouquinho máis grandiña, iba lle cas vacas aquí ao labrador, pola comida. Teu pai quería que ti que foras á escuela cando eras pequena. Quería. Por qué? Por que quería que foras á escuela? Porque quería. Para que aprender a ler e a escribir e a facer unha carta. Por qué? Porque se dicía que era mellor, aunque non tuveras tantas leiras, non? Que era mellor... Claro. E ti sabes ler e escribir? Sabes ler e escribir? Algo sí. Ainda lê a tele, verdad? Ainda lês na televisión... Leo. E a escola deixáronos ir, por exemplo, pois empezábamos aos 6 anos, e despois, hasta os 12, íbamos hasta os 12. E algúns, e outros ainda nos chegaban a ir aos 12. Se salíamos antes dos 12, se facíamos falta para traballar, xa se quedaba antes. Porque se dicía que era mellor... Sí. Acordaste cando ibas á mina? Acordo. Que ibas de solteira ou de casada? Das 2 veces, casada e solteira.
E acordaste como era que facías ti? Ibas coller? Íamos ao mineral, É como collelo e mineral. depois íamos vender às travessas. Pero como collelo mineral? Onde estaba o mineral? Estava no monte, assim buratinhos, escorria a auga para aquele buratinho ali, parava o mineral. E marchabas con el? E depois marchávamos com ele. Depois, cando tiña 9 ou 10 ou 12 ou 14 anos, empecé a ir á mina, chamaban a roubeta, íbamos á roubeta. Se sacábamos unha latiña das sardiñas de Wolfram, depois vendíamolo. Sacando empezábamos a fulmalo, porque íbamos tocar a 3 ou 4, non arriba ni un, non. E aquelas 3 ou 4 te xuntábamos 1 kilo ou 2 ou así, era o que nos pagaban, pero pagábamos moi pouco. Pagábamos polo kilo que apañáramos, pero sacábase pouco porque non había forma de sacar moito, que había que lavar a terra con unha canaleta e un rascón, que se chamaba, era unha tabla mancadiña nun pau e había que darlle así hasta que se pusera limpio. Depois decía que viñan os carabineros e nós escapábamos. Carabineros, canto podíamos ao Sechoa. E nunca te pillaron? Unha vez pillaron que estaba agochalando o mato, pero non me fixeron, ríndose comigo. Ríndose, eu teño moito medo. E vimos agochar aquí antes de matiño. E ríndose comigo mulleres, rindo saco. Pero eu, como iba no medio de todos, dicía, bueno, cando ves a que van chegando, vou nos rindar. Mientras non. Despois íbamos cargar bolsas de mineral de 50 kilos alá ao lavadero. Despois, na mina, bueno, ao mellor éramos 300 personas, entre homes e mulleres. Os homes traballaban dentro do túnel. As mulleres traballábamos fora escollendo no Wolfram. Wolfram era mineral, estaño e así. Traballar. Bueno, sí, traballos diferentes, sí, porque algunhas tocábanos de paliar a terra, outras tocáballe de sacar as pedras que salían daquela criba, e outras tocáballe de vigilar o mineral para que fora refinado para diante. E así nos situemos. Depois non sei para que bandeira, porque nunha temporada máis grande non había que non comprara. E eu dicía, vai por Deus, andábamos aí a mirar, pero non hai que non queira. Pero unha vez por San Antonio de Arantón, e depois non sei para que bandeira, porque díxeme se tiña mirar para vender. Si, é moito. E me recordo todo.
cando tuve máis edad, xa entrei na empresa asegurada, a coticei 30 anos. Levábamos a nosa potiña de caldo, íbamos a andar, ás veces viña o aire e tirábanos a nosa máis a pota de caldo por ali, pero bueno, eso pasou. Fomos traballar aos lavaderos de fora, que no de dentro non, pero nos de fora sí, e tamén había que paliar moito había para que as mesas non para que as mesas traballaran ben había que botar moita terra nas cribas, e había que paliar moito, a máis mover as pedras dunha persona para outra, e a outra tiña que recollela. Unha tiraba e a outra tiña que recollela. Despois tamén non nos daban nada, nin nada máis viña ao mes e cobrábamos, tiñamos as nosas vacacións. De comer. Había un barracón, día de Santa Bárbara, facía a empresa, facía festa. E daban-nos carne con grelos a comer. Outro lado do río, onde a auga fai remanso, dende que falei contigo, nunca tive máis descanso. Divertímonos tocando unhas pandeiretas aquí polos camiños, e bailando, e cantando, era o que facíamos. Que destonces, claro, outra cosa non había, sempre sitios dentro non. A ver, ti acordaste cando era pequena que houbera unha gripe tamén así parecida á que había ahora? Sí. Acordaste dela, ti? Sí. Ti acordaste dela? Eu non tivo, non vi. Eu non tivo. Ti non a tuveches, pero acordaste de que che falaban dela? Faja un gasto. E quen che decían? Quen eran os que che decían desa gripe? Meus novos, meu padre, mai madre, pero sí. Que che falaban que morriu moita xente? Vamos rir. Pero daqui tamén? Tamén, morrían. Non veres como fixera agora? Xa, pero ti acordaste que morría moita xente daqui? Sí, morría. Se pillaban mal, morría, se morría. Pero ti ainda eras pequena e non te acordas moi ben. Non. A ver, ti acordaste